5 millóns de euros en investimentos reclamaba o Partido Popular de Pontevedra pro barrio de Monteporreiro. A formación levou hoxe esta petición ao pleno en forma de moción, votando en cara ao goberno local o abandono da zona. Entiendo que se está abandonando a 8.000 vecinos por parte del señor Lores, que no se les está dando lo que merecen, que es más, se les está maltratando y se les está castigando. ¿Hasta cuándo va a durar el castigo de los vecinos de Monteporreiro, que tienen la misma dignidad y los mismos derechos que tenemos el resto de vecinos? Entre as peticións dos populares están a reforma das beirarrúas, a humanización do barrio, o incremento nun 50% dos puntos de luz, a mellora da limpeza, máis presenza policial e melloras tanto no Parque do Miradoiro como no campo de fútbol e no pabillón. Segundo o concelleiro de Obras, é falso que nos últimos anos non se actuara no barrio. A moción que vostedes presentan está chea de falsidades, de descoñecemento de como funciona un concello e de falta de rigor. Que os cacicatos, aqueles que había nas parroquias e nos barrios cando noutra época desta cidade, acabáronse. Non pode ir un concelleiro por aí dicindo que lle poñan un punto de luz aquela casa, que lle quiten aquela outra. Eso xa non pasa. Desde que o alcalde Lores é alcalde, estas cousas dependen de que se faga un proxecto de enxeñaría. Tamén interviu no debate Iván Puentes. Na súa estrea como voceiro municipal do Partido Socialista asegurou que nos últimos anos só os investimentos impulsados dende as concellerías socialistas xa acadaron 1 millón de euros. Piden 5 millóns de euros, antes pedían 1, ahora piden 5, como podían pedir 10, 6, 7, 8, os que fixeran falta. E evidentemente, pois, bueno, podería ter a mesma solidez e o mesmo peso calquera cifra que vostede lle puxera, non? A moción foi rexeitada cos votos en contra do BNG e do PSOE. Só o Partido Popular votou a favor da súa proposta. O concelleiro non adscrito, Goyo Revenga, optou pola abstención.